Para escoitar, para falar, para divertirse, para aprender, para informar. para isto e moito máis, Radio Sieiro. a radio do SEIP plurilingüe Manuel Sieiro. A Radio de Crecente. Radio Sieiro, a nosa radio. A todas e benvidos un ano máis a Radio Sieiro. Xa estamos de volta despois dun verán moi caluroso e seco. Agardamos este outono e inverno que sexa moi chuvioso. Do contrario, existe un risco moi real de que a nosa querida península sofra os efectos da temible desertización, o que se traduce en máis calor e sequías. Isto é debido, como case todo o mundo recoñece xa, ao cambio climático que estamos a provocar os humanos no planeta Terra. Terra donde me criei, hortiñas que quero tanto, figueiriñas que plantei. Ese cambio tan radical é provocado polos gases de efecto invernadoiro que proveñen das diferentes actividades humanas como a agricultura, a gandeiría ou a industria. Pero ademais tamén temos os millóns de vehículos que circulan polo mundo, coches, barcos, avións, etc. Así como as calefaccións de moitas vivendas que seguen a queimar gasoil ou carbón. Precisamente son eses minerais fósiles os que producen a maior cantidade de gases invernadoiros cando se queiman para poder obtener enerxía. Por iso nunca deixaremos de lembrar que hai que coidar o noso planeta, empregar medios de transporte alternativos, aforrar enerxía, senón en poucos anos non teremos planeta que coidar. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo a aldea que conozco, quen puidera non deixar, deixo en fin canto ben quero. Eu, Radio Sieiro. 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 Eu, Radio Eu, Sieiro. Radio Sieiro. Eu, Radio Sieiro. Eu, Radio Sieiro. E ti? Seguimos na Radio Sieiro coa sección principal do programa. Que nos achega aos compañeiros e compañeiras de sexto de primaria. Trátase dunha reportaxe moi interesante sobre a evolución dos xoguetes ao longo da historia. Dende os máis rústicos creados na prehistoria Ata os máis modernos e digitais. Agardamos que vos guste e... Imos aló. Ola amigos e amigas, hoxe temos un tema moi divertido. A que xogaban os nenos e nenas de outras épocas? Sabías que as monecas ou os yoyós teñen miles de anos de antigüedade? Se queres coñecer estas e outras curiosidades, acompáñanos e descubre a historia do xoguete. Na prehistoria sabía xoguetes as persoas que estudian os restos que deixaron os primeiros seres humanos. Creen que a pedra con forma de ourizo que atoparon Stonehenge perteneceu a neno ou nena desta época. Na época do faraón Ramsés II e a reina Cleopatra, os nenos e nenas xogaban con monecas e armas de xoguete elaboradas con pedra, barro ou madeira. Tamén con pelotas feitas con xuncos, coiro ou papiro.
Na antigua China, fai 2500 anos, as cometas xa enchían de cor os ceos desta lexendaria civilización. As cometas representaban elementos naturais e animais como o famoso dragón. Increíble, verdade? Na época dos grandes filósofos e científicos gregos como Platón e Aristóteles, as monecas se fabricaban en barro, marfil ou madeira e contaban con todo tipo de complementos. Tamén triunfaron os ioiós de orixe chinés. Na Idade Media, os xoguetes máis populares eran os cabaliños de madeira, as peonzas, os dados e as marionetas. Ademais, nesta época, os artesáns comezaron a elaborar monecos con vidro. Un luxo ao alcance de poucos, xa que a maioría das monecas eran de trapo. Gústanche os robots? Entón quizáis che interese saber que a cara 1500 Leonardo da Vinci creou un autómata con forma de león capaz de camiñar. Os inxeniosos mecanismos que permitían o movemento deste artiluxio incluíronse en xoguetes de épocas posteriores. No século XIX inventáronse os coches, os trenes e os avións, que inspiraron os xoguetes, fabricados en hoxalata e moi populares na época. Ademais, os nenos e nenas empezaron a entreterse con xoguetes educativos como rompecabezas ou os xogos de mesa. A principios do siglo XX, Orono dunha xoguetería creou un tren eléctrico como reclamo para o escaparate da súa tenda. Tivo tanto éxito que pronto se convertiu en todo un clásico da industria xoguetera. Dende entón, millóns de nenos e nenas disfrutaron deste xoguete en todo o mundo. A mediados do siglo XX, o empleo de plástico na fabricación supuxo unha revolución, xa que abaratou os seus prezos e os fixo accesibles para todo o mundo. E non foi unha única revolución. En 1958, William Higginbotham creou o primeiro videoxogo ao simular nunha pantalla un partido de tenis con 2 raias e unha boliña. A este seguiulle un xogo de marcianos que se enfrontaban nunha batalla espacial e que se fixo moi popular nos anos 60. Hoxe os videoxogos evolucionaron e son tan realistas que parecen unha película de cine. As videoconsolas convertíronse nun dos xoguetes máis demandados e internet posibilitou a creación de comunidades virtuais de xoguetes. Xa por xogar con quen queiras, aínda que este a outro lado do mundo. Estás a escoitar Radio Sieiro. a radio do Cole de Crecente. Radio Sieiro. A nosa radio. Xa vedes que o xoguete tivo moito recorrido ao longo da historia. Non por nada é o obxecto preferido por todas as nenas e nenos do mundo, porque quen non tivo un xoguete na súa vida? Eu polo menos tive miles de xoguetes de todo tipo, dende os clásicos Legos que me encantan desde ben pequeno, ata a miña última adquisición, a PlayStation 5, o último en videoxogos. Está claro que os xoguetes son unha parte fundamental da vida de todo neno ou nena. E ata aquí chega o programa de hoxe. Esperamos que vos gustara. Ata a próxima e sede felices. Mil noches por las calles, deambulando por la gran ciudad.
Es